O protagonista da nosa última reportaxe han poder velo este verán animando algunha das múltiples verbenas que se celebran en Galicia. Iso é o que leva facendo con éxito e case sen descanso durante os últimos 25 anos. Entramos na vida de Xosé Blas Piñón, un dos líderes e vocalistas da Orquestra París de Noia. You see the trouble with me. I've got a head full of fuck. I'm a basket. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Buenos días. Bueno, ¿qué? Hoxe toca outra cousa. Hoxe toca, vamos a ver como están traballando aquí, que nos están preparando o novo decorado para este ano. Vale, ok. Is you're in love with me. El problema es cómo hacemos lo de las patas. Al montar el tramo, enganchamos el primero, se levanta, se mete la pata y ya apoya. No daría mucho trabajo hacer eso. Nós fomos os primeiros no cambio de que os montaxes, os grandes montaxes, non? Tens que solucionar que se monte rápido, que non sea complicado de montaxe, porque nós tocamos todos os días, e que teñas que transportalo. Isto non se fai nunha semana ni en 10 días, hai que curvar todo, Perfiles hai que curvar todo, Bueno, pero se empezas xa, se empezas xa, deche tempo, non? Non nos queda moito que facer, Son noites sin dormir, o sea, muitas veces estás na cama, estás pensando como podes... Primeiro quedan pensando unha idea, despois como podes levar esa idea a cabo. Da mole de Dios, Blas. É que eu estou no vendo, ti non o estás vendo realizado, pero eu estou no vendo, No, estou vendo as alturas e os meneos que me collen. Eso estou vendo aquí. Eso estou vendo que hai. Quedamos así, vale? Veña, graciñas, Manolo. Hasta loguiño, chao. Teño que sacalo, entonces teño que coordinar que as distintas empresas que me están traballando mo terminen para eu neses días libres pois poder meter todo eso no escenario, porque ahora todo isto está aquí está todo se así veo, non? En pezas, desmontado, eso teño que montalo, transportalo e poñelo a funcionar. Enséñame o diseño, momentiño, que che quero comentar un detalle. Llevo los dos taladros, Sí. meterle una pretina de aquí a aquí y de aquí a aquí, al mismo tiempo que le metes una de aquí a aquí. Bien. Para a semana necesito levar todo. Sí, lo llevas. Tengo que pedir pintura porque no tenemos pintura negra mate, ¿no? Vale. Habitualmente, cando estou de festa, estamos falando de que teño que ir traballar. Pois solo levantarme da cama pois un par de horas antes. Hola. ¿Qué tal? Tigre? ¿Cómo andamos? Bien. Bien. ¿Sabes, Marcos, qué? Marco, no sé, nada. A lo mejor si no está irá en su coche. Hola. Hey, ¿qué tal? ¿Qué va? No me acordaba. ¿Qué tal? ¿Cómo anda la cosa? ¿Todo bien? Cierras aquí tú, Marcos. Chegamos ás festas, como é o caso hoxe, organizamos traballo, horarios, demais, buscamos onde cenar, porque temos que comer, a veces, moitas veces, a comida que facemos no día, pois é a cea. Ya vamos hasta las 7. Hasta que? Hasta las 7. Hasta las que? No, vos estades tolos, hasta as 7. Non pode ser, Si después no queda gente, cortamos todo. Cortamos. Los Segundo, cortamos. non me joden ata as 7 da mañana, estou locos ou que? A familia tela bastante desatendida, non? Eu, de feito, teño 3 fillas que prácticamente nas vin crecer. Cóstame moitísimo desligarme totalmente da orquesta, dicir un día, bueno, hoxe non vou olvidarme totalmente desto. É complicado. O que fago moitas veces é escaparme. Voume pa aldea, reláxome, apago o teléfono
Durante o tempo que estou ali, pois estou tranquilo, relaxado. Bueno, estos son parte de los fans de la orquesta que nos siguen casi todos los días. Bueno, todos los días. Vanessa y esta gente está mandando aquí, todos vienen desde Lugo. Desde Lugo. Esta chica guapa es de Ferrol. Aquella otra que está allá, mira, cógeme aquella que no quiere que esa chica también viene de Ferrol. Y esta preciosidad que se llama Ali viene de Coruña. Perna izquierda arriba. ¡La votamos! ¡La votamos! Aquí me tiene bien clavado. Levo 25 anos nesto, a veces cansa, é unha profesión bastante dura. Andar, hombre, cuidarse é básico. O que pasa é que no mundo no que nos movemos menos tampouco é moi fácil cuidarse, non? A música que facemos habitualmente na orquesta chega un momento que te habitúas a facer de todo, non? Pero a mí sempre me gustou esa música da actualidade, a música... E a música... A mí o rock and roll sempre me gustou muchísimo. Hoxe as orquestas, polo menos nós, pretendemos que sea unha labor totalmente en equipo, non? Somos 4 cantantes, nos que participamos por igual, traballamos moito coreografías, temos unha banda que tamén queremos que se luzca, pois hai temas pois que canto o pianista, que tamén gustanos explotar cada músico, cada componente da orquesta, pois completamente, todo que nos pode aportar artísticamente, non? En primeiro lugar, non hai festas en ningún sitio como en Galicia, isto é increíble, non? Foron evolucionando, houve unha época que decían, e é certo, que as festas que iban a menos, sobre todo porque a xuventude non iba ás festas. É o que a xente achacaba, non hai xente nova nas festas, as festas acábanse. E de un xeito é certo, houve unha temporada anos atrás que notouse un pouco de baixón. Ahora que penso que están resurxindo moitísimas festas en Galicia. Isto queima moito, isto queima porque son moitas... Ahora, unha vez empezamos a temporada de verão, son todos os días de traballo, todos os días a mesma rutina. Prácticamente vas a casa, vas do hotel, vas a dormir, volves ao traballo. Físicamente a veces non estás ao 100%, tens que facer o mesmo traballo todos os días porque a xente exíxeche que rindas todos os días. Mentres poida traballar con dignidade ca imaxe que pretendo ter e vender, non? Son moitos anos xa, eu xa hai tempo que estou pensando en deixalo tan pronto como poida facelo, pois darei paso a xente nova que hai xente nova que va empezando moi forte que merece estar aquí.